Artigo 10. Os topónimos de Galiza terán como única forma oficial a galega. Cada ano representantes da Xunta e do Goberno Estatal participan do chamado Foro La Toja e consenten que aplicacións como Google Maps, Maps de Apple ou a Televisión Pública Estatal deturpen topónimos en canto actúan con violencia contra protestas pacíficas da mesa. Asóciate á mesa para que podamos seguir traballando a prol do galego.